A Comisión de Pesca do Parlamento aprobou unha iniciativa presentada polo PSDG para reclamarlle á Xunta un plan de recuperación da actividade marisqueira na Ría de Arousa. Instan ao Goberno autonómico a facer un estudo en profundidade sobre a caída da produción para adoptar as medidas necesarias co fin de rexenerar os bancos. Unha baixada importantísima da produción desos bancos e con unha baixada importantísima dos ingresos da xente, fundamentalmente mulleres, que traballan dese recurso. Esas persoas non poden esperar a dentro de 3 anos que haxa resultados sobre ese tema. Que medidas ten enriba da mesa dentro dese plan xeral da Xunta de Galicia, que supoño que en algún momento pondrá fondos propios, ese plan xeral de sustentabilidade do sector marisqueiro? Que medidas concretas está a desenvolver? Dende a oposición critican que a Xunta carece aínda dun plan integral de recuperación, máis aló das medidas puntuais e das axudas establecidas polo ISM, que son insuficientes e non chegan a todos os traballadores. E deste xeito, as direccións territoriais estableceron vedas temporais que levaron á suspensión da actividade marisqueira, como medida de conservación destes recursos e de cara á sostibilidade deses bancos. Esas vedas engloban, na maioría dos casos, o primeiro semestre de 2024. Moitos destes peches están decretados por forza maior e dan dereito ás persoas mariscadoras a un réxime de protección do ISM, que foi pelexado e traballado dende a Xunta de Galicia xunto co sector para que as persoas mariscadoras tivesen acceso a ese dereito igual que o teñen o resto de traballadores de outros sectores. É un absoluto escándalo e un desleixo sen parangón que a Consellería do Mar, ata o día de hoxe, teña saldado a gravísima situación dos mariscadores e mariscadoras do noso país ca xenerosísima paga que antes aínda citou a directora xeral de 550 euros. Con eso, a Consellería do Mar dáse por satisfeita. A iniciativa incluía tamén a solicitude de iniciar unha dragaxe gradual da ría que permitira avaliar o seu impacto real sobre a produción marisqueira. Este punto foi retirado á solicitude do Partido Popular.